boas, míster. Antes de nada, parabéns polo punto obtido nun campo tan complicado como é o do Novo Municipal. E nada, creo que nos fales un poquinho do encontro. Bueno, eu creo que foi un encontro moi disputado, moi igualado. Quizás levou o Estadense un pouco máis Foi un partido moi disputado, moi igualado. Quizás o Estadense tivo máis control da pelota, un pouco máis de dominio territorial, sobre todo na primeira parte. Bueno, logo creo que na segunda parte, cando estábamos mellor, estábamos apretando, chegou esa expulsión que condicionou un pouco o partido, tivemos que defender un pouco máis replegados, pero bueno, creo que estivemos moi ben a nivel defensivo e non concedimos moitas ocasións, tamén tivemos as nosas oportunidades. Un inicio de temporada complicado, na parte baixa, de todas formas ainda queda moita liga, un equipo que está acostumbrado a lutar, é moi complicado puntuar contra un equipo como Gran Peña. Que vos depara de cara a toda a temporada? Bueno, eu creo que primeiro hai que entender que nós non somos o filial do Celta, somos o Gran Peña, o noso presuposto probablemente é o máis baixo da categoría. A partir de aí, creo que estamos facendo unha boa temporada, estamos disputando ben os partidos, non temos os puntos que queríamos, pero bueno, xa te digo, os partidos son igualados, esperamos ir mellorando co paso das jornadas, con humildade e con traballo esperamos ir tirando para arriba. Tamén é certo que temos un calendario bastante duro nas primeiras jornadas, así que hai que ter paciencia, o equipo está respondendo ben e as vitorias chegarán. Moitas gracias. Nada.